Saúdos, moi boas tardes. Abrimos o telexornal en Brión, onde hoxe se vive unha xornada de fondo pesar pola morte dunha nena de 2 anos. A meniña quedou esquecida durante horas no coche do pai e cando a toparon xa foi imposible reanimala. Pasara moito tempo exposta a altas temperaturas. A consternación é enorme. Me imagino los padres cómo estarán. Es que me emociono porque yo lo conozco al chico. Non me fai falta conocelo para desde aquí mandarlle un abrazo moi fuerte. Darlle moita forza á familia. O exministro e actual gobernador do Banco de España, José Luís Escrivá, vai ter que comparecer no Senado polo caso Plus Ultra. O PP quere que explique unha reunión con Zapatero sobre a débeda da aeroliña coa Seguridade Social. Un requisito clave para acceder ao rescate público de 53 millóns aprobado polo goberno. ¿Qué tal, señor Zapatero? ¿Cómo afronta? Alfonso Rueda asegura que Pedro Sánchez está máis preocupado polos casos de corrupción que por gobernar o país. Y estoy seguro que ahora mismo las preocupaciones del presidente Sánchez no están en gobernar el país, están en ver cómo esquiva, cómo se tapa, cómo se libra de todos los casos judiciales que le están acosando. En Tenerife, Rueda presumiu da gastronomía galega nunha das feiras máis importantes en España. 7.000 visitantes coñecerán os nosos produtos. E Galicia vai recibir 399 millóns do novo Plan Estatal de Vivenda. A Xunta cree insuficiente a contía e denuncia que os fondos chegan tarde. Estados Unidos intensifica a presión sobre Cuba. Trump non agocha que ten a illa en mente e di que axiña vai haber un anuncio. We have Cuba on our mind. Very important. A lot of problems for a lot of years, and this was I think it was a very big moment. As portas de Inditex agolpábanse esta mañá na Coruña os fans de Bad Bunny. Saiu a venda nalgunhas tendas físicas a colección do artista máis global. Nos deportes, o celtismo respira tranquilo despois do anuncio desta mañá a renovación de Iago Aspas. O Celta anunciaba a continuidade do capitán cun vídeo moi emocionante en que lembran as interminables horas dun Aspas neno pegado a un balón. Haberá Aspas ata 2029. E a calor segue gañando terreo en toda Galicia. O episodio de altas temperaturas deixa outra tarde moi estival con máximas en torno aos 30 graus. Pero o cambio vaise notar especialmente no norte. Hai comarcas habituadas a temperaturas máis suaves que van poder superar hoxe os 25 graus. O caso Plus Ultra segue ampliándose e sacudindo a política nacional. O Partido Popular cita no Senado a secretaria de José Luís Rodríguez Zapatero e tamén o actual gobernador do Banco de España. O exministro José Luís Escrivá aparece no auto da Audiencia Nacional polas súas reunións sobre a débeda da aeroliña antes do rescate público. O PSOE admite que a imputación de Zapatero caeu como unha bomba no partido, pero pechan filas co expresidente. Pues yo mantengo mi confianza en el presidente Zapatero. Espero y deseo es que esos argumentos sean suficientes para que el presidente Zapatero quede absuelto de esta cuestión. O socio de goberno está molesto co asunto, pero descarta romper la coalición. Claro que produce desazón y claro que produce enfado, pero desde luego nuestra determinación está intacta. E o resto de socios parlamentarios está a expectativa. Polo momento, ningún apoia unha moción de censura do PP. Non nos faltan ganas, nos faltan votos. Os populares si lanzan unha ofensiva no Senado, chaman a declarar a secretaria de Zapatero e tamén o exministro de Seguridade Social, José Luís Escrivá. ¿Quién le exigió que hiciese desaparecer por arte de magia la deuda de Plus Ultra? Segundo recolle o auto, Zapatero reuniuse con Escrivá para que a Seguridade Social aprazase a débeda de Plus Ultra, requisito imprescindible para acceder ao rescate do goberno. A aeroliña asegurou este xoves que está aberta a colaborar coa xustiza. O magistrado tamén pon o foco nos negocios internacionais de Zapatero. Apunta que varias compañías acudiron a él para conseguir contratos de petróleo en Venezuela, usando os seus contactos con Delcy Rodríguez. Yo tengo una gran relación con Delcy Rodríguez. Zapatero non oculta a boa sintonía coa dirixente venezolana, dixo no Senado. Agora o PP revisa esta comparecencia para ver se mentiu. Os populares non descartan volver chamar o expresidente nin tampouco as súas dúas fillas.
O empresario Víctor de Aldama acaba de declarar ante o xuiz que Zapatero utilizaba teléfonos de usar e tirar. Aldama compareceu na Audiencia Nacional como investigado pola trama das máscaras. Explicou que tanto o expresidente como Koldo García empregaban eses móviles por seguridade. En Galicia, a imputación de Zapatero puxo as miradas sobre Besteiro. O líder dos socialistas galegos mantén o seu apoio ao expresidente, reivindica o seu legado e pide confianza na xustiza. Confiemos na xusticia, confiemos na presunción de inocencia. Besteiro pide confianza na xustiza e pecha filas con Zapatero. Eu creo en Zapatero e creo a Zapatero. O líder dos socialistas galegos reivindica o seu legado. Do seu goberno e das súas iniciativas sociais. E recoméndalle ao PP máis tranquilidade. Desde as filas populares ven sumisión a Pedro Sánchez. Se di que hai que defender a toda costa ao señor Rodríguez Zapatero, os do PSDG agochan a cabeza. Ana Pontón, aquí na Televisión de Galicia, exixe aclaracións, pero evita as críticas ao expresidente. Que a xustiza vaya até o final, que se depuren todas as responsabilidades e, evidentemente, un caso que ten gravidade e que merece aclaracións. E non descarta que poidamos estar diante dun caso de lawfare. Que no Estado español hai lawfare, evidentemente. Si este é un caso de lawfare, o tempo dirá, non? Para os populares galegos, isto é unha mostra máis do dobre xogo dos nacionalistas. Señora Pontón, que lea o auto. Parece que xa defende máis a Zapatero que os propios do Partido Socialista. Alfonso Rueda cree que o goberno de Pedro Sánchez afronta un fin de ciclo político. O presidente da Xunta acusa o Executivo de tentar gañar tempo polos casos xudiciais que afectan o seu contorno e de desatender os problemas dos españois. Esto tiene muchas consecuencias de imagen de país, de cumplimiento de la legalidad, de corrupciones que estamos viendo, pero también muy importante es que el gobierno no está gobernando en absoluto. Ahora mismo, al final, al frente del gobierno están personas y estoy seguro que ahora mismo las preocupaciones del presidente Sánchez no están en gobernar el país, están en ver cómo esquiva, cómo se tapa, cómo se libra de todos los casos judiciales que le están acosando. Entre as esquerdas, o ofrecemento de Gabriel Rufián para liderar unha confluencia de partidos independentistas e de esquerda non colleita polo de agora entusiasmo. Xa levantara receos dentro do seu partido, a propia Esquerra Republicana, e dende Sumar din que non coñecen o proxecto e rexeitan os hiperliderados. Creo que en estos años hemos aprendido mucho de los riesgos de los hiperliderazgos, que francamente eso no tiene una base sobre la que se pueda articular una alternativa de gobierno. Goberno e comunidades acordan como repartir os cartos do novo plan de vivenda. Son en total 7.000 millóns de euros, a Galicia tocanlle 399. Pero as comunidades gobernadas polo PP creen que ese diñeiro non chega e lamentan que as axudas tarden tanto en poñerse en marcha. Este plan estará financiado nun 60% polo Estado e o 40% restante polas comunidades autónomas. Protexe de forma indefinida as vivendas públicas para que non se poida especular con elas e incorpora unha cláusula antifraude nas adxudicacións. Este problema solo se le da respuesta desde el acuerdo, dejando a un lado las propuestas maximalistas, los planteamientos partidistas, para irnos a respuestas eficaces y en las que todos estemos de acuerdo. Pero comunidades gobernadas polo Partido Popular lamentan a falta de consenso e non descartan futuros recursos ante o Supremo. Falan de invasión de competencias e da inconstitucionalidade de algunhas medidas. Galicia, que recibirá 399 millóns de euros, acata, di a conselleira, un plan que din chega tarde e que é insuficiente. Es un plan poco flexible, un plan que nos marca qué programas tenemos que aplicar las comunidades autónomas, qué requisitos tienen que tener los beneficiarios, que nos marca cómo tenemos que contratar y cómo tenemos que cofinanciar. A máis, Martínez Allegue sinala que non será operativo ata o segundo semestre deste ano, polo que atrasa a convocatoria de axudas como as destinadas a comunidades de propietarios, ao alugueiro ou a construtores de vivenda pública. As medidas para favorecer o acceso á vivenda urxen nun escenario con todos os indicadores na mesma dirección. A vivenda segue encarecéndose en Galicia, tamén o din os taxadores. A Coruña é a cidade galega co metro cadrado máis caro. Séguelle Santiago, onde os prezos se dispararon máis dun 21% no último ano ata superar os 2.000 euros por metro cadrado, e a maior suba de toda Galicia. E en Vigo o incremento foi máis moderado, aínda que mercar unha vivenda xa rolda tamén ese 2.000 euros por metro cadrado. Uns prezos cada vez máis difíciles de asumir para moitas familias.
case artigos de luxo. O prezo da vivenda segue subindo en España e o último informe da plataforma de taxacións Tinsa confirma que sobe tamén fora das capitais de provincia. En Santiago aumentou un 21% en só un ano. Hai unha demanda terrible e moi pouca oferta realmente. Entón a xente cada vez tamén está escapando un pouquiño máis a alrededores e a buscar cosas fora de Santiago porque é imposible aquí. Sueldo de 1.500, 1.600 euros, que é o sueldo medio que temos por aquí, non é moi difícil, é imposible. Que é unha injusticia para os rapaces novos e non tan novos xa. Así que Santiago e tamén Vigo aproxímanse ao chamado límite razoable de endebedamento, que pagar unha hipoteca supoña ata un 35% dos ingresos dunha familia. A Coruña xa está aí. O cliente, digamos, que dependa dunha débeda, non vai poder mercar esa vivenda, a menos que se solucione sacando ao mercado novas vivendas. Porque ademais, en cidades como Vigo ou A Coruña hai moi pouca vivenda nova e mercar unha para reformar exixe ter moito aforro, porque hai que pagar esas obras. A escasa oferta que hai, o 80% é de vivendas así, que precisan reformarse. Entón, a dificultade que ten para o consumidor de acceso é eso, que non encontra unha vivenda para entrar a vivir. Nin sequera en alugueiro, porque tamén están subindo. Na Coruña e en Vigo a media xa pasa dos 700 euros. En algúns concellos turísticos, como Nigrán, apenas hai alugamentos de longa duración. Hai novidades laborais sobre os festivos. A empresa deberá compensalos aínda que cadren en sábado, Nuria. Así o determina, Marta, unha sentenza da Audiencia Nacional que considera que os traballadores teñen dereito a recuperar ese día festivo que cae en sábado. O fallo afecta o sector da atención ao cliente, pero os sindicatos consideran que esa mesma lógica debería facerse extensible e afectar a todos os sectores. O Alto Tribunal determina, por tanto, que os traballadores van poder recuperar ese día festivo que cae en sábado. A empresa non vai a poder seguir absorbendo e aplicar tantos festivos de ámbito local, autonómico como nacional. O próximo festivo a nivel estatal é o vindeiro 15 de agosto. E máis dun cento de equipos directivos de centros educativos valencianos acaban de presentar a súa dimisión en bloque. Os mestres non aceptaron a última proposta. A Consellería lamenta a súa actitude e cualifica a oferta como a máis ambiciosa de España. España lidera a resposta da OTAN para disuadir a Rusia de atacar en solo europeo. O exército español desprega 1.600 efectivos, preto de 300 vehículos en Eslovaquia tamén, para facer patente a presenza militar aliada no flanco oriental da Alianza Atlántica. Tamén se van despregar efectivos en Hungría. Preto de 3.000 militares de 7 países se van sumar á operación con carros de combate blindados, mísiles e helicópteros. Na capital de Lituania, os cidadáns acudiron aos refuxios ao acenderse as alarmas por drons rusos. O secretario xeral da OTAN advirte a Moscova que responderán se Putin ataca aos aliados. María. Si, así é, Rutte lanzou hoxe unha mensaxe contundente a Moscova. Se Rusia ataca a calquera membro da Alianza Atlántica, a resposta, dixo, sería devastadora. E que a tensión disparouse nas últimas horas nos países bálticos, onde se multiplican as incursións de drons nas fronteiras con Rusia e Bielorrusia. Onte, como dicías, en Vilna, na capital lituana, sonou por primeira vez unha gran alerta dende que comezou a guerra de Ucraína. Sonaron as alarmas antiaéreas, a poboación tivo que buscar refuxio e mesmo o presidente e a primeira ministra do país foron evacuados a búnkeres subterráneos porque interceptou finalmente a policía aérea da OTAN un dron no espazo aéreo lituano. E hoxe de mesmo tamén mesma situación en Letonia, onde tamén sonaron as alarmas antiaéreas. E que os tres países bálticos membros da OTAN e tamén da Unión Europea seguen reclamando máis protección e, sobre todo, tamén máis defensa aérea fronte á ameaza rusa. Pasó con Maduro y no hubo un muerto civil. Eso se puede hacer con Cuba. Es momento de poner fin a eso. Y por lo tanto, yo sí estoy de acuerdo que se haga una operación. And it has been destroyed by the Castros. The Castros have to go.
Así festexa o exilio cubano a imputación do expresidente Raúl Castro nos Estados Unidos, que o acusa de asasinato. Os que tiveron que abandonar a illa están moi expectantes ante os posibles pasos que poida dar agora o goberno estadounidense. A pregunta é se é inminente unha intervención na illa. Miami é considerada a capital dese exilio cubano. Rosa, cal é o sentir? Cuba condenou con dureza a imputación de Raúl Castro mentres o exilio cubano aquí en Miami celebra con expectación unha decisión histórica polo que poida provocar nas relacións coa illa. Estados Unidos aumenta así a presión sobre o réxime cubano nun momento de máxima tensión política e económica. Desde A Habana, Miguel Díaz-Canel acusa a Estados Unidos de utilizar a xustiza con fins políticos e advirte de que Cuba non aceptará ameazas nin presións externas sen responder. A illa está sumida na peor crise eléctrica e económica da súa historia recente, o que provoca unha chegada masiva de inmigrantes. Hoxe falamos cun deles, hai case un ano que veu para Galicia. Se está cocinando con carbón, cuando viene la luz tienes que apurarte. A veces estoy hablando con mi mamá me dice, oye, vino la luz, tengo que ponerme a cocinar, tengo que aprovechar, ¿no? Es muy complicado. Dende 2022, máis dun millón de cubanos deixaron a illa, moitos son descendentes de galegos. Hai máis de 50.000 cubanos residindo na illa que teñen ascendencia galega. Deles, 300 naceron aquí e emigraron. Foi o caso do bisavó de Roberto, natural de Mañón. Marchou no 1940 en busca dun porvir. As tornas cambian e agora é seu bisneto que envolve. Chegou hai 11 meses, grazas á estrategia Galicia Retorna. Mi esposa fue la que me comentó, mira, existe un programa, Retorna Cualifica Empleo, vamos a aplicar. ¿Qué sucede? Que yo como ingeniero apliqué a muchas ramas afines a mí y no tuve suerte, ¿no? Oportunidade de atopar un traballo en Galicia chegoulle no segundo intento. Nos preguntaron, ¿no? Si nosotros estábamos dispuestos a aplicar a plazas inferiores. Yo le dije que sí, a ver, el objetivo era salir de Cuba o sí. Agora traballa de estibador e no tempo libre deseña páxinas web. Seu irmán tamén se veu. Non todos os descendentes poden ou queren retornar. Con todo, reciben axudas para subsistir. Solo no ano pasado nos axudamos en Cuba unhas 3.500 familias, o que significa chegar de maneira directa previsiblemente pois arriba das 12-14.000 persoas. Hai ao redor dun cento de programas de axuda ao retorno, algúns de formación, outros de emprendemento, e tamén está a busca activa de emprego. La Junta de Galicia te da un presupuesto para tú pagar los 3 primeros meses de renta. Se pueden pedir ayudas como inmigrantes retornados, está la ayuda autónoma y muy agradecido porque si no se puede empezar. Os usuarios da AP9 ven de momento frustrada a súa expectativa de recuperar as peaxes que pagaron durante as obras de Rande. Arrefríanse as expectativas de recuperar eses cartos porque o Supremo obrigou a Audasa a devolvelos e unha asociación pediu a execución inmediata da sentenza, pero un xulgado de Pontevedra inadmite esa demanda. Entre tanto, os usuarios seguen agardando polos cartos, pero en Italia, en cambio, os condutores iban obter os reembolsos directamente en casos de atrasos por obras. A medida entra en vigor en xuño. Javier Romero. Sí, a partir do 1 de xuño de 2026, Italia obrigará ás concesionarias das autoestradas a compensar aos condutores cando as obras ou outros problemas provoquen retrasos importantes. O reembolso deberíase facer de xeito directo. Para recibir os cartos haberá que registrarse nunha aplicación e ter o dispositivo de telepeaxe. O debate levaba anos sobre a mesa, sobre todo nos meses de verano, onde hai máis desprazamentos e retencións. Non é a única loita das asociacións de consumidores que tamén queren baixar o custo das peaxes. Por exemplo, ir de Roma a Milán pode custar 60 euros. O ano pasado foi o peor pros incendios en España. Sufrimos as maiores ondas de lume forestal en décadas. A campaña estatal contra os incendios deste ano presentouna o presidente do Goberno esta mañá. Adiántase o 1 de xuño. Sánchez anunciou o maior dispositivo de medios na historia de España e pediu unidade para loitar contra esta lacra. Cos grandes incendios do verán pasado, os peores da historia recente, aínda gravados na retina de todos, o Estado reforza os medios este ano para que eses grandes lumes non se repitan. Detrás de mí
hay mucho más que un dispositivo de medios humanos y materiales para afrontar el desafío de los incendios durante esta época que iniciamos. Hay todo un país preparado para actuar. El mayor despliegue del Estado para una campaña antiincendios es lo que estamos presentando hoy. Súmanse novos helicópteros e avións anfibios, drons de alta capacidade e, en xeral, máis sistemas avanzados de vixilancia. E dende a Administración Central pídenlle ao resto comunidades e concellos que aumenten tamén os esforzos para coordinarse. Recordamos esa campaña de finales de los años 80 del siglo XX. Todos contra el fuego, porque frente al fuego no hay ideologías, no hay límites competenciales. El fuego no distingue entre administraciones, no pregunta quién gobierna. Tamén actualizaron o índice de perigo de incendios. Os datos do tempo sumaránse por primeira vez información sobre o estado da vexetación e do chan, que acada moitas veces temperaturas extremas durante xullo e agosto. Brión é hoxe un concello conmocionado pola traxedia. Unha meniña de tan só 2 anos morreu despois de que seu pai a esquecera dentro do coche. Xoel. Sí, un tráxico suceso, Marta, que aconteceu este mércores. Como cada mañá, ese pai levou primeiro o seu fillo maior ata o colexio e despois ia levar a esa nena de tan só 2 anos ata a gardaría, pero algo fixo que se distraese, que se dirixise directamente ao seu negocio. A nena permaneceu durante toda a mañá e tamén durante parte da tarde no interior dese vehículo, mentres o pai continuaba no interior do traballo sen percatarse de que a nena ademais estaba sometida ás elevadas temperaturas que sufrimos durante a xornada deste mércores. Ás 3 da tarde era a naia que se desplazaba ata a gardaría. Ali notificábanlle que a nena non pasara polo centro municipal de Brión e foi entón cando os proxenitores alertaron os servizos de emerxencia que levaron a nena ata o PAC en parada cardiorrespiratoria. Era ali precisamente onde falecía pouco despois. Tamén se desplazaron ata ese lugar os axentes da Policía Xudicial, que son agora os que investigan o acontecido. A familia seguía sempre unha mesma rutina: casa, coles e negocio xusto debaixo de onde viven. Normalmente era ele o que deixaba, tiña outro neno maior, deixaba no cole e levaba a pequeniña á guardería. O que pasou, el sabrá. Un recorrido de pouco máis dun quilómetro. Deixou o neno de 4 anos na unitaria dos Ángeles, pero saltou a parada na gardería, supostamente por unha chamada que o sacou mentalmente da ruta e tirou para o traballo. El mecánico, y no sé qué pasó, si es con las prisas que uno anda o qué, porque yo lo veía moi padrazo. Un mundo moi acelerado, que vai moi rápido, e temos que atender moitísimas cousas. E, por supuesto, sempre temos os fillos, sempre os temos diante, e as desgracias pasan. Suma de fatalidades porque tampouco dende a beiravía ninguén reparou no coche. Decatáronse cando a nai foi buscar a meniña á gardería. Chamou o pai e foi el mesmo quen atopou no coche. Demasiadas horas ao sol, toda unha xornada de traballo. Ao centro de saúde de Bertamiráns chegaron coa nena xa en parada cardiorrespiratoria. Cousas que se teñen que dar moitas circunstancias para que pasen, ojalá non tivésemos nunca que pasar por elas, pero desde aquí o que hai que alimentar é pois darlle moita forza á familia. Unha traxedia que como pai, en fin, non podes imaginar e polo tanto o que estamos facendo é que a policía investiga cales son as circunstancias. Como parte desa investigación, a Garda Civil visitou hoxe mesmo a gardería, que abriu só con normalidade aparente. A familia está recibindo asistencia psicolóxica e tamén o apoio do Concello. O Concello chama a veciñanza a participar nun minuto de silencio mañá ás 12. Entre os veciños hai unha mensaxe que se repite, é a do pésame a esa familia, Xoel. Sí, mensaxes de dor, Marta, de condolencias. Todos os veciños, en calquera caso, cos que falamos esta mañá, coincidían en sinalar a traxedia deste suceso, pero sen entrar a valorar máis detalles. Mensaxes que chegan tamén dende este concello. O seu alcalde, Pablo Lago, recoñecía que o de hoxe é un día moi triste, unha familia que dicía coñece persoalmente, evitando igualmente tamén entrar a valorar o acontecido. Dende o concello emitían igualmente un comunicado esta mesma mañá para dar a coñecer eses 2 días de loito oficial que xa están decretados e tamén convidar os veciños a participar mañá nese minuto de silencio que terá lugar ás 12 do mediodía nesta praza do Concello, onde, como poden ver, as bandeiras ondean xa a media asta. A amargura pálpase nas rúas de Brión, un concello de 8.000 habitantes que amencía coa tráxica noticia. Destrozaos, unha noticia que, bueno, que un nunca se espera. Cunha cría tan pequena. Es terrible lo que ha pasado con lo de la niña.
Me imagino los padres cómo estarán. Na contorna da familia, a veciñanza está conmocionada. Lamentan profundamente que uns pais teñan que pasar por isto. Non conocía ao pai, pero non me fai falta conocelo para desde aquí mandarlle un abrazo moi fuerte e un ánimo á familia, sobre todo. Desde o propio concello, o alcalde faise eco do sentir xeral. É un día moi triste para todos en Brión. Brión é un pobo pequeno, todos nos conocemos e eu, se cabe, pois tamén os conozo porque teño un negocio ao par deles e, bueno, isto é unha noticia moi triste para nós. Fai un chamamento a que os veciños acudan mañá á concentración ás 12 na Praza do Concello, no que será o segundo día de loito oficial decretado polo consistorio. Os nenos menores de 3 anos teñen máis dificultades ca un adulto para regular a temperatura do seu corpo. Con todo, os golpes de calor son graves para todas as idades. Pasados tan só uns minutos poden ser letais. Se no exterior hai 25 graus, a temperatura dentro dun coche exposto ao sol pode chegar aos 40 en apenas 10 minutos. O corpo dun menor de 3 anos non está preparado para defenderse disto. En el caso este de un niño que es mucho más sensible, llegamos ya a 40 grados. Y aproximadamente en 30-45 minutos estamos en una situación irreversible por fallo multiorgánico. Os datos din que os menores de 5 anos son o grupo máis vulnerable aos golpes de calor. Quecen entre 3 e 5 veces máis rápido que un adulto porque teñen menos reserva de auga e un sistema sudatorio aínda inmaduro. No, pero tanto en el niño como en el adulto tarda más en llegar a esa temperatura, el niño tarda menos, pero con 43 grados centígrados corporales totalmente irreversible. Se destruyen nuestras enzimas. Os psicólogos lembran que o estrés ou mesmo a rutina poden levar a calquera a automatizar actividades facéndonos esquecer outras. Para evitar que estes fallos automáticos do cerebro leven a tragedias, a tecnoloxía comeza a ser unha aliada. A Unión Europea xa exixe que os novos vehículos incorporen sistemas de detección de ocupantes. É certo, o de Brión non é un caso illado. Hai 3 anos, no Porriño, sucedía algo semellante, Alejandro. Si, Marta, algo semellante acontecía aquí nesta localidade no ano 2023, do mesmo xeito que sucedeu en Brión. Aquí un meniño de 2 anos permaneceu ata 6 horas no interior dun vehículo que estivo estacionado nun aparcamento dun polígono. Froito dun despiste, a súa nai esqueceuse de levalo á gardería e personouse directamente no seu posto de traballo. Todas as alarmas saltaron cando o pai foi a buscalo á escola infantil e non o atoparon. Desgraciadamente, atopárono xa falecido no interior dese turismo. Foi un suceso que conmocionou a toda esta localidade nunha xornada en pleno mes de xullo con tamén altas temperaturas e tamén moito sol. Os veciños do Porriño expresaban con estes aplausos o seu apoio a unha familia rota pola dor. Sentindo moitísimo, acompañalos nos sentimentos, eses pais que deben estar pasando e sobre todo a ela que ten que estar. Se me están pondo os pelos de galiñas, non podo decir nada. Acontecía un mes de xullo de 2023. A nai do neno de 2 anos chegou ao seu posto de traballo sen reparar en que saltara a parada da gardería para deixalo pequeno. 7 horas no interior dun coche aparcado ao sol acabaron coa vida do menor. Y eso le puede pasar a cualquiera. Realmente en el mundo que vivimos, en el ámbito laboral, le puede pasar a cualquiera. Es una desgracia. Tenemos que estar a carón desa familia, a carón deses pais, para realmente mostrarlle todo o noso apoio, todo o noso cariño. O do Porriño é o caso máis próximo, pero non o único. Hai xusto un ano, outra traxedia similar sacudía a localidade de Linares en Xaén. Neste caso foi un pai de acollida o que esqueceu o menor no coche, unha familia que levaba 30 anos coidando menores en fogar. En 2024, en Castellón, a víctima foi unha nena que perdeu a vida en circunstancias similares. O fillo do fundador de Mango pediulle a xuíza volver declarar unha vez que estudia a causa que o acusa da morte de seu pai. É a primeira estrategia da súa defensa para rebater os indicios en que se basea a acusación de homicidio. Na súa comparecencia deste martes nos xulgados de Martorell, Jonathan Andic respondeu só ás preguntas dos seus abogados. Pero xa lle solicitou a xuíza poder volver declarar e aceptar tamén as preguntas da acusación unha vez que teña estudada a causa que o considera responsable da morte de seu pai, o fundador da empresa textil Mango. No auto no que se basea a orde de prisión baixo fianza para Andic, a xuíza mantén que existe un cúmulo de indicios que avalan que tivo unha participación activa e premeditada no homicidio de seu pai.
Recalca a planificación e o estudo previo que fixo do lugar dos feitos, no que estivo ata 3 veces a semana antes de que Isaac Andic falecese ao precipitarse por un desnivel duns 150 metros na Serra de Montserrat en decembro de 2024. A xuíza suliña que os resultados da autopsia descartan prácticamente que a caída fose produto dun esbarón ou tropezo. A defensa de Jonathan Andic, liderada polo abogado Cristóbal Martel, intentará, pola contra, rebater con informes periciais que as pegadas recollidas son compatibles con accidente. Considera ademais a defensa que as contradicións das primeiras declaracións se deben á conmoción do momento e que as mensaxes que evidencian as desavinzas entre pai e fillo son de hai anos. De acordo coa lei, é a xuíza a quen lle corresponde decidir se considera pertinente ou non aceptar a petición de Jonathan Andic para volver declarar sobre esas cuestións antes do xuízo. Os pais de Sandra Peña, adolescente que se suicidou o pasado outubro en Sevilla, vítima dun posible caso de acoso escolar, recorren o arquivo provisional da querela contra o colexio. Eles creen que non se investigaron as causas que levaron a rapaza de tan só 14 anos a quitarse a vida. Os pais da adolescente exixen que se siga investigando as circunstancias do suicidio da súa filla de 14 anos. Por exemplo, que se aclaren 2 aspectos que revelaba a autopsia. Se o alcohol que tiña no sangue o bebeu no colexio antes de quitarse a vida e se os cortes que presentaba o seu cadáver respondían ou non a autolesións. Ademais, cuestionan que o xuíz pase por alto que o colexio non activase os protocolos de antiacoso e antisuicidio tal e como recoñecera a conselleira de Educación andaluza o pasado outubro. Lo que sabemos hasta este momento es que no consta el inicio de ninguno de los 2 protocolos que de alguna manera tenían que haberse abierto con los indicios que tenemos en este caso. Uno es el protocolo para prevenir el acoso escolar y el otro es el protocolo para la prevención de las conductas autolíticas, que desgraciadamente es lo que ha pasado. Se o recurso contra o arquivo da querela contra o colexio non prospera, os pais anuncian xa que apelarán á Audiencia de Sevilla. Un ladrón entrou nunha cafetería do centro de Ourense esta madrugada, roubou 500 euros, material electrónico e ademais provocou cuantiosos danos no recinto. Nas cámaras vese como o asaltante rompe o cristal da porta e remexe o local. E os propietarios dunha nave ocupada no barrio compostelán de Sar xa denunciaron ante a Policía Nacional esa ocupación. No edificio os mozos continúan coa limpeza e co acondicionamento do local para dedicalo a fins culturais, segundo din. Preséntanse como un colectivo e piden a colaboración dos veciños e simpatizantes para que lles cedan mobles, cadeiras ou colchóns. Os veciños están preocupados. Din que moi preto hai un colexio. Na praia do Orzán vivíronse momentos de tensión porque un bañista non lograba regresar á beira. A rápida intervención de outras persoas que estaban na praia evitou unha traxedia. Contra as 7 da tarde deste mércores producíase o primeiro rescate no mar do Orzán. Ten problemas e o que fai é, como aspaventos para que o axuden e metese xente a axudalo, que parece que tiña algo de idea, pero sen materiales, sen nada, a rescatar esta persoa que sabe ben. A rápida actuación destes bañistas evitou consecuencias máis graves nunha zona que cualifican de perigosa. Agora mesmo a playa tamén está máis peligrosa porque acaban de botar a area para baixo, hai unha caída forte, entón teñen que ter moito máis cuidado. Aquí temos correntes que son importantes e hai problema tamén a hora de entrar, que te afondes moi pronto, entonces o que ocorre é que a xente que non coñece a zona se mete e ve que hai certos problemas. É un acto de irresponsabilidade por parte da persoa que entrou na auga. Un episodio que volve poñer o foco na importancia de extremar as precaucións aínda máis nestes primeiros días de praia que non contan co servizo de socorrismo. Pedimos a máxima precaución posible. É moi importante que antes de ter 2 accidentados teñamos un solo, entonces imos chamar o 112. Con sentidiño, moito sentidiño. Son as praias e terrazas con moitísimo ambiente, sol e calor, a imaxe que nos deixa a masa de aire africano en Galicia. De feito, para mañá actívase un aviso amarelo por altas temperaturas, non hai na costa, pero si en Ourense. Calor de día, pero tamén calor de noite. Hoxe tenemos que dormir destapados. Agárdase unha noite tropical, pero esta madrugada o certo é que xa tivemos temperaturas sorprendentes, sobre todo no norte. En Cedeira, por exemplo, ás 6 da mañá os termómetros marcaban xa os 23 graus e medio. En Narón e en Burela chegaban os 23 graus a primeira hora e en Arteixo pois andaban preto dos 23
en concreto 22,6 graus. A influencia do anticiclón deixase notar xa en toda Galicia, sobre todo polo aumento das temperaturas mínimas nesta noite pasada. A localidade de Ourensá de Calvos de Randín volveu marcar a mínima con pouco máis de 5 graus ás 3 da mañá, cando onte á mesma hora estaba en valores negativos. Na capital Ourensá a mínima non baixou de 7 graus, pero ao longo da xornada chegaránse aos 32 graus, co pico nas 5 da tarde. Estamos afeitos tamén a que faga calor aquí. De momento ainda se aguanta. Pero bueno, dentro de 15 días ou así veremos a ver. Vamos a ir al parque y podemos disfrutar un poquito más de Ourense y de todo. Os ceos despexados e a garantía de sol animou a moita xente a acudir aos arenais. En Vigo os termómetros superarán os 25 graus, ao igual que en Pontevedra, Ferrol, Santiago e Lugo. De momento, co calor podese ben, porque fai un pouquiño de brisa, pero bueno, eso anima a que a xente sala da casa que se mova. Si xa é hora, porque xa estamos casi en suño, pero bueno, se agradece estes días con así un pouquiño de vento e sol. Veño escapando da calor, si veño de Venezuela, veño escapando da calor. Aquí o frío é gratis. Para este venres as previsións apuntan a un lixeiro incremento das temperaturas e a un aumento da inestabilidade durante a tarde, sobre todo no interior do país. E o bo tempo adianta a chegada dos participantes da regata que se celebra estes días en Vigo. Os barcos participantes saíron da costa da Bretaña francesa o pasado domingo e despois de 3 días de navegación están en augas galegas. Neste momento, os primeiros regatistas están moi preto de entrar na ría de Vigo. No porto está todo preparado para recibilos. A primeira etapa arrancou o domingo pasado da costa da Bretaña francesa. Este xoves chegan a Vigo tras 3 días de navegación en solitario e tras percorrer 610 millas náuticas. Han salido de Francia, han llegado hasta Inglaterra para cambiar rumbo y venir a Vigo. Yo creo que es un momento y hay que recibirlos con todo ese cariño y que disfruten de lo maravilloso que es el puerto. O Porto de Vigo convértese estes días no epicentro da vela náutica mundial. Creo que acoger una de las etapas de una regata tan importante como esta nos consolida ya no solo a nivel nacional, sino a nivel internacional, europeo y mundial, como una comunidad y como una ciudad que somos capaces de acoger cualquier tipo de evento náutico. Hai actividades para todos os públicos, música e gastronomía ata o domingo, que terá lugar a gran saída da segunda etapa. A las 4, retransmitida por TVG, a las 4 desde el mar. Aquí soltamos amarras y echamos a la gente al agua, sueltan amarras y se hace ceremonia de despedida y demás a partir de las 2, una así, 2 y cuarto. É a 57 edición desta competición única porque todos compiten co mesmo modelo de veleiro. Non gaña o que ten mellor barco, aquí prima a cabeza, o temperamento e a lectura do vento no medio da nada. E un dos artistas do momento notouse ás portas das tendas de Zara. Este 21 de maio era a data marcada para a venda da colección Cápsula que Benito Antonio, máis coñecido como Bad Bunny, lanzou en colaboración con Inditex. Antes de abrir, xa había quen esperaba ver se conseguía algunha das pezas de roupa que se esgotaron online. Son 150 pezas, pero semella que unha é a que se impuxo sobre o resto. Viñamos a buscar a gorra, pero non había, non queda. La gorra amarilla está en la colección y nada, está agotada. Vi en la web, cogí algunas cosas, pero las otras no llegué a ellas y pues ahora he aprovechado aquí que he encontrado algunas. Benito es maravilloso, entonces hay que llevarse algo de Benito. Hay muchísimas cosas, lo que pasa es que arrasaron con todo. Galicia presume de despensa en Tenerife. A nosa é a primeira comunidade invitada a Gastro Canarias, unha das feiras máis importantes do sector. Ana. Este expositor de Galicia Calidade recibiu as 7.000 persoas que pasaron estes días por este salón gastronómico, un espazo para degustar ata 25 produtos certificados co selo de Galicia Calidade. A feira está aberta ao público en xeral, pero sobre todo dirixida a profesionais de hostelería moi interesados, por certo, no xamón do porco celta e nas conservas e viños tintos galegos. Na clausura, Alfonso Ruedo, presidente da Xunta, agradeceu que elixiran Galicia para promocionar o noso patrimonio gastronómico neste escaparate deste destino turístico que son as Illas Canarias a poucos meses de que se celebre o Ano Santo 2027.
entrar no Expositor de Galicia e entrar en Galicia para coñecela dende o Padal. Ter os mellores produtos de calidade e co selo de Galicia Calidade eu creo que é moi exitoso para os produtores de aquí, sobre todo para os galegos, pero a nivel promoción e a nivel mercado. O éxito de promocionar, sobre todo, produtos descoñecidos para a hostelería e consumidor canario, como o xamón de porco celta, as conservas ou o viño tinto. Los vinos gallegos, Narbariño, Godello, Mencía, pues son vinos muy queridos en Canarias. Mencías barricas, sí que quizá das máis botellas que demos a probar. Alfonso Rueda reivindica a cultura atlántica que comparten Galicia e Canarias e destaca a importancia deste escaparate nun dos principais destinos turísticos ás vésperas do Xacobeo 2027. Por cierto, cada vez hay más peregrinos canarios que vienen a hacer el Camino de Santiago, en una tierra además que tiene una identidad jacobea también muy potente. Ya digo, agradezco muchísimo que a pocos meses de empezar se nos permita venir aquí a hermanarnos con los canarios y a enseñar conjuntamente las cosas excelentes que tenemos. Alfonso Rueda reunirase nas próximas horas coas comunidades galegas no arquipélago. E xa de volta en Galicia retomamos ese relato en canto ás temperaturas e contolles que as cidades do interior, Lugo e Ourense, xa superan eses 30 graus previstos para hoxe, así que veremos en canto dan as máximas. Na liña litoral, esa circulación de oeste aínda manteñen as temperaturas un pouquiño aí a rente dos 25. Teremos que estar moi pendentes ao longo desta xornada, tamén durante a noite, nos vindeiros días, desa masa de aire cálido que nos vai afectar e que dará este episodio de calor. Despois dos deportes, falamos con calma. Para calor mellore un baño na piscina, que lles parece combinalo cunha partida de xadrez. O que vemos é o Campeonato Mundial de Xadrez subacuático en Polonia. Antes de marchar, coñecemos que preparan os compañeros de Hora Galega. Quique, un temiña rápido, veña. Hola Marta, que tal? Moi boas tardes, felices estamos porque unha das denuncias que lles contamos hai uns días aquí no Hora Galega a dos veciños deste cemiterio que mirade como estaba, desfeitiño, está a piques de solucionarse. Contámolo esta tarde a partir das 6:15, nos encantadísimos de que pasen a tarde con nós. Quedamos pendentes dese tema. A alta costura viste as nosas mascotas tamén, así o demostran na Gala Pet, na Pet Gala. O evento reúne cans de distintas razas para lucir recreacións dos estilismos máis icónicos vistos na recente Gala Met. Iso sí, nesta ocasión necesitaron menos tea para os modelos. Marchamos, ata mañá, pasen moi bo día.